A enerxía biomasa. Durante a maior parte da historia da humanidade, a biomasa e a enerxía solar foron as únicas fontes de enerxía térmica utilizadas polo home. Ao longo do tempo e ata a chegada do carbón, na revolución industrial, a biomasa serviu para resolver as necesidades de calor e iluminación. Actualmente, a biomasa continúa tendo un papel moi importante como fonte de enerxía renovable e non contaminante, especialmente nun mundo tan preocupado polos graves problemas medioambientais. Que é a enerxía biomasa? É a que se consegue dos compostos orgánicos a través de procesos naturais, que se pode recobrar por combustión directa ou ben convertendo esta materia noutros carburantes como alcohol metílico ou ben aceite. Así mesmo pódese conseguir biogás, desde desechos orgánicos. Produción de electricidade. A combustión desta biomasa será enormes cantidades de calor que servirán para transformar a auga en vapor e este en electricidade nunha planta de biomasa. A digestión anaeróbica é a fermentación de materia orgánica realizada por microorganismos sen aire e durante moito tempo. Pola descomposición desa materia obtéñense produtos diversos: biogás, biocombustibles, biodiésel e bioetanol. Estáse fomentando o seu uso nos transportes. Hai tipos de combustibles obtidos da biomasa, como sólidos, a palla, a leña, como os alcohois, biohidrocarburos e gasosos, gas de gasóxeno, biogás, hidróxeno. A biomasa é fantástica. Reduce as emisións de CO2. Pódese empregar como combustible, pero serve para obter calor. Non se esgota e reduce os residuos. Pero ten algúns problemillas. É algo máis cara que as enerxías tradicionais. O seu rendemento enerxético é menor. É demasiado voluminosa, presenta problemas de transporte e debe transportarse antes de empregarse. A enerxía eólica, de eolo, deus grego do vento. Que é a enerxía eólica? A enerxía eólica é a enerxía cinética producida polo vento. Transfórmase en electricidade nuns aparellos chamados aeroxeneradores, muiños de ventos especiais. Un aeroxenerador é un dispositivo cun xerador destinado a converter enerxía eólica en enerxía eléctrica. Un aeroxenerador divídese en 3 partes. Torre, canto máis alta, mellor. Aspas e o rotor, canto máis grandes, máis potencia. Nacelle ou góndola, contén o eixe, a caixa de engranaxes e o xerador e outra serie de mecanismos, motores de xiro, freo, central de control. As aspas dun aeroxenerador viran entre 13 e 20 revolucións por minuto, segundo a tecnoloxía. Teñen unha vida media superior a 25 anos. Oriéntase automaticamente a partir dos datos rexistrados polo catavento e anemómetro. A enerxía xerada é conducida polo interior da torre ata a base. Desde alí, a subestación e a rede eléctrica para distribuirla. A utilización desta clase de enerxía polo home vense facendo desde hai moito tempo. Barcos de vela, muiños de vento. É unha fonte de enerxía estupenda, inesgotable, non contamina, é das máis baratas. Sí, pero os muiños son demasiado grandes. As aspas fan ruido ao rotar. As aves poden sufrir accidentes. Non sempre fai vento. A enerxía hidráulica. Que é a enerxía hidráulica? Ten a súa orixen en China. Hai 4000 anos gregos, romanos, árabes empregaron. É a enerxía que aproveita a caída da auga desde determinada altura. A auga retida en encoros ou pantanos a gran altura. Enerxía potencial gravitatoria. A enerxía potencial ao longo da caída convértese en cinética, movemento. A auga pasa polas turbinas a alta velocidade,
provocando un movemento de rotación que transformase en enerxía eléctrica a través dos xeradores. Desde os xeradores transfírese ás liñas de transporte, rede eléctrica. O seu desenvolvemento require edificar pantanos, presas, canles de derivación e a instalación de grandes turbinas e equipamento para producir electricidade. Todo iso implica o investimento de grandes sumas de diñeiro, sin embargo, ten un baixo mantenimento posterior. Pódese regular a cantidade de auga que pasa a través das turbinas para producir electricidade segundo sexa necesario. Vantaxes. Non contamina, permite utilizar a auga para outros usos, costes de mantemento son baixos e edifica enerxética alta. Inconvenientes. Grande impacto ambiental, inunda e modifica o entorno, afecta ás persoas, a flora e os faunas. Necesítase trasladar enerxía, inversión inicial costosa, depende de factores climáticos. Enerxía solar. A radiación solar que alcanza a Terra foi aproveitada polo ser humano dende a antigüedade, mediante diferentes tecnoloxías que han ido evolucionando co paso do tempo. Que é enerxía solar? A enerxía solar é a enerxía que chega á Terra en forma de radiación electromagnética, luz, calor e raios ultravioleta principalmente, procedente do Sol, onde foi xerada por un proceso de fusión nuclear. O aproveitamento da enerxía solar pode ser realizado de dúas formas. Por conversión térmica de alta temperatura, que aproveita calor do Sol, como a enerxía solar térmica, ou por conversión fotovoltaica, que aproveita a luz do Sol, como a enerxía fotovoltaica. Que é enerxía solar térmica? A enerxía solar térmica consiste no aproveitamento da calor solar a través do emprego de paneis solares térmicos. O panel solar capta os raios do Sol, absorbe a súa enerxía en forma de calor e fai pasar un fluido, xeralmente auga. Unha parte da calor pasa a auga. Pode utilizarse como auga sanitaria, na calefacción por chan radiante, no prequecemento de auga para procesos industriais e nas piscinas. Que é enerxía fotovoltaica? É a transformación directa da radiación solar en electricidade. Esta transformación xérase nuns dispositivos chamados paneis fotovoltaicos, formados por células fotovoltaicas, de silicio ou de germanio. É unha fonte de enerxía estupenda, limpa, abundante, rentable, inesgotable. Sí, pero hai algúns problemas. E se non hai sol? E se é noite? A inversión inicial é moi grande, necesita demasiado espazo. Vamos a falar de enerxía xeotérmica. O término xeotérmico vén do griego xeo, que significa terra, e termos, que significa calor, literalmente calor da terra. A enerxía xeotérmica é a enerxía que se atopa no interior da Terra en forma de calor. Maniféstase por medio de procesos xeolóxicos como volcáns, xéiseres e fontes termais. O vapor xerado no interior da Terra, conducindo a través dunha serie de tuberías subterráneas, emprégase para mover un sistema de turbinas conectadas a xeradores que producen electricidade. As perforacións máis modernas alcanzan reservas de auga e vapor quentados por un magma moito máis profundo, que se atopa ata os 3.000 metros baixo o nivel do mar. A enerxía xeotérmica ten distintas aplicacións, entre as que se contan calefacción de vivendas, usos agrícolas, usos industriais, xeración de electricidade, etc. Pode ser de uso directo nos balnearios e piscinas ou indirecto como nas calefaccións e nas industrias. É unha fonte de enerxía incrible, non se esgota, non é cara, apenas xera residuos. Podería ser, aínda que emite ácido sulfídrico, non todos os lugares son válidos, é unha enerxía local, non se pode transportar. Enerxía mariña ou do mar. Que é a enerxía mariña? Os océanos conteñen un enorme potencial enerxético que, a través de diferentes tecnoloxías, pode ser transformado en electricidade e contribuir a satisfacer as necesidades enerxéticas actuais.
Tipos de enerxía mariña. Existen tecnoloxías distintas para o aproveitamento do potencial enerxético do mar. Enerxía das mareas ou maremotriz, enerxía das correntes, enerxía maremotérmica, enerxía das olas ou undimotriz e enerxía do gradiente salino, osmótica. Maremotriz ou das mareas. Consiste no aproveitamento enerxético das mareas. A enerxía maremotriz, forza das mareas, é a producida polo movimento das augas do mar polas subidas e baixadas das mareas. Esta enerxía é aproveitada por turbinas, as cales a súa vez moven un alternador, que será a enerxía eléctrica. As centrais maremotrices instálense en estuarios, calas, baías. Constan dun dique que separa o mar da costa. Son aqueles puntos da costa nos que a mar alta e a mar baixa difire máis de 5 metros de altura. É rendible instalar unha central maremotriz. Enerxía das correntes. Consiste no aproveitamento da enerxía cinética contida nas correntes mariñas. O proceso da captación se fundamenta en convertidores de enerxía cinética afíns aos aeroxeneradores, empregando nun caso así instalacións submarinas. Maremotérmica. Refírese ao aproveitamento da enerxía térmica do mar baseado na diferenza de temperaturas entre a superficie do mar e as augas profundas. O aproveitamento deste xénero de enerxía require que o gradiente térmico, diferencia de temperatura, sexa de cando menos 20 grados. As plantas maremotérmicas converten a enerxía térmica en enerxía eléctrica usando o ciclo termodinámico chamado ciclo de Rankine. Un líquido evapórase para pasar logo a unha turbina e xerar electricidade. A enerxía das ondas ou ben undimotriz. A enerxía undimotriz ou olamotriz, undi significa olas en grego e motriz movimento, é a enerxía que permite a obtención da electricidade a partir da enerxía mecánica xenerada polo movimento das ondas do mar. É o aproveitamento enerxético producido polo movimento das olas. O oleaxe é unha consecuencia do rozamiento do aire sobre a superficie do mar, co que resulta moi irregular. Experiméntase con múltiples xéneros de máquinas para facer posible o seu aproveitamento. Enerxía azul ou potencia osmótica. A potencia osmótica, ou ben enerxía azul, é a enerxía conseguida pola diferenza na concentración do sal entre a auga do mar e a auga dos ríos a través dos procesos de osmose. Pónense en contacto dos fluidos a través dunha membrana específica que permite pasar a auga, pero non os sales hitos. Será un provinto nunha turbina. O mar é unha fonte de enerxía estupenda, Inegotable, silenciosa, non contamina, predicible. longa vida útil. É posible, pero Hai un grande impacto medioambiental. afecta a flora e a fauna. Trasladar a enerxía é caro. Non todos os mares son válidos.